Ben, bo día a todos e a todas. Con respecto a fraude fiscal, temos claro desde a Alternativa Galega de Esquerda que non pode existir ninguna mostra de tolerancia. E non pode ser aceptable, ademais, cando a maioría das persoas padece as consecuencias dos recortes e da austeridade ultraliberal. Lembremos, unha tasa de paro do 20,9%, case 265.000 persoas desempregadas e o 30% das asalariadas por debaixo dos 700 euros, ademais das propias persoas empobrecidas en Galicia. Por iso, os movimentos dos xestores do capitalismo son, como non pode ser de outra forma, hipócritas e cheos de vacilacións, e no fondo permiten a opacidade e o comportamento ladrón das grandes empresas. De feito, existe preocupación no Parlamento Europeo e decidiron mesmo o 12 de febreiro de 2015 crear unha comisión parlamentaria especial sobre resolucións fiscais e outras medidas de natureza ou efectos semellantes. A mesma preocupación non existiu neste Parlamento, xa que o Partido Popular votou en contra unha proposta que traía o BNG destinada a crear unha comisión de estudo non permanente sobre a fraude fiscal. Europa está preocupada e nos non. Algo ten vostede que dicir al respecto. De feito, esta comisión estudará resolucións fiscais desde 1991 até a actualidade e ten o fin de achegar solucións para combatir as prácticas fiscais de erosión, reforzar a cooperación administrativa entre os servizos fiscais e traballar en acordos de cooperación máis ambiciosos no relativo á transparencia con esas rexións onde reina a opacidade e a complacencia, en palabras do eurodeputado popular Alain Lamassoure, presidente desta comisión especial. Nos entendemos que é preciso coñecer cal é a verdadeira dimensión da evasión e da elusión fiscal, e esa debe ser unha obriga da Atriga, para loitar de forma eficaz contra ela. En todo caso, non podemos aceptar ninguna actitude morna, nin febleza contra a evasión e a elusión fiscal. Recoméndolle, seguramente xa o tivo ocasión de lelo, o último informe de Oxfam Intermón de marzo de 2015, chamado A ilusión fiscal, demasiadas sombras na fiscalidade das grandes empresas, onde aí asistimos, eu penso que a suficientes probas de que se seguimos por este sendeiro de roubo tolerado, asistiremos a unha total destrucción da protección social dos servizos públicos que deben ser garantidos pola administración pública. O que debe facerse xa é prohibir de forma directa as actuais prácticas que os xestores do capital chaman optimización e que tributen o que establece a lei, porque para nós a optimización é un dobre roubo legalizado. Por unha banda, roubo da plusvalía xerada pola clase traballadora do país en que exerce a súa actividade unha empresa determinada, e por outra banda, roubo do diñeiro que deberá reverter en procesos de redistribución da riqueza e no afortalamento dos servizos públicos. A ética democrática implica certamente a necesidade de que estas prácticas fiscais se sancionen e que as persoas culpables coñezan o peso da xustiza. Como se recolle na iniciativa do Partido Socialista, o último plan coñecido é o que se publicou no DOGA do 28 de maio de 2014, cando a Dirección da Axencia Tributaria daba a coñecer os criterios xerais do Plan Xeral de Control Tributario 2014. Xa tivemos Hague a ocasión de denunciar eses criterios porque esquecía recoller unha decisión unánime do Parlamento de Galicia do 12 de novembro de 2013 en que se solicitaba introducir no Plan Xeral de Control Tributario 2014 un plan específico para controlar fiscalmente as operacións mercantís e transmisións patrimoniais realizadas polos grandes patrimonios e así evitar a fraude fiscal. O plan do 2014 contén así liñas grosas de actuación e non concreta nada, e considerando ademais, como ben enunciado en dito plan, que o obxectivo é centrarse na loita contra a fraude fiscal, é preciso prestarlle moita máis atención, é preciso que nos deteñamos un pouco. Economistas como Manuel Lago xa estudaron as consecuencias negativas para os ingresos das arcas públicas da brutal caída do imposto que grava o beneficio das empresas, o imposto de sociedades. Existe unha permisividade que choca precisamente cos incrementos dos impostos indirectos que gravan o consumo, IVE e outros impostos especiais, e que atacan a todas as persoas por igual, os ricos e os empobrecidos.
E logo, os incrementos do IRPF que atacan sobre todo as rendas do traballo, quedando as do capital prácticamente inmutables. Mentres, a tributación directa sobre os beneficios empresariais cae. E aí está a trampa. A realidade, é dicir, figura na lei o 30% para grandes empresas que factura máis de 10 millóns de euros e 25% para as demais. Pero resulta que a realidade é que despois de deduccións, axustes, correccións, consolidacións e outras estrategias de optimización, permítese que as empresas, e canto máis grandes e agrupadas, peor, tributen de media entre o 5% os grupos consolidados e o 16% PEMES e grupos non consolidados. Para nós isto é un roubo sistemático, insistimos. O informe elaborado por Gesta e a Universidade Rovira e Virgili, Economía Mergullada Pasa Factura, di que no Estado hai 1.625 persoas super ricas. Pois ben, grandes fortunas e grandes empresas contribuíron a que se defraudasen 42.711 millóns de euros no 2010, un 72% do total. E iso que foi causado por oligarquías e gobernos cómplices foi precisamente a argumentación insistente que se usou para dicir que non había diñeiro nas arcas públicas para contribuir a fortalecer os servizos públicos e que era preciso realizar axustes, isto é, atacar dereitos de todo tipo, relegar a precarización, inestabilidade, empobrecer e desproteger socialmente a poboación. A Atriga anunciou en febrero de 2015 que detectou 50,7 millóns de euros de importes non declarados e a través do novo consellero de Facenda, de vostede, deu lectura a unha serie de números con vistas a eloxiar a acción inspectora da Axencia nesa loita. No entanto, como xa dixemos, hai carencias e eivas e hai unha necesidade manifesta de que as liñas de investigación se orienten cara os grandes patrimonios, cara as estrategias elusivas dos grupos empresariais. E tamén de ver como nos responsabilizamos desde Galicia da situación en que ditas prácticas deixan os países máis empobrecidos, porque se están producindo estrategias de elusión fiscal que erosionan a capacidade dos países, por exemplo, de Latinoamérica. En Galicia, 14.100 millóns de euros, 25,6% do PIB non pasa polos controles fiscais pertinentes. Polo tanto, está claro que falta unha estrategia global e que asistimos simplemente a feitos parciais. Está ben, pero non chega. Falta compromiso do Executivo para dotar de recursos humanos e materiais, porque senón non se poderá atacar na súa dimensión todo o problema da evasión e da ilusión fiscal. Unha legalizada, ilegal, a evasión, e outra que aproveita precisamente a permisividade da lei. E esa é que está carente de ética. Calquera empresario que aproveita as marxes da lei para non tributar o que debe tributar no país, actúa de forma non ética, de forma inmoral, porque o máis insolidario é precisamente iso, aproveitarse do esforzo dos traballadores e traballadoras para lucrarse a sí mesmo, pero leválo ademais a un paraíso fiscal. Sabemos que hai moitísimas estrategias de elusión fiscal, abusos nos prezos de transferencias, préstamos intragrupo ou deslocalizar intangibles. E vou citar estes dous exemplos porque afecta, por exemplo, a IKEA, que ten unha tenda en Coruña e que conta cunha sociedade en Holanda que é convertido Holanda un verdadeiro paraíso fiscal e que ten unha fundación en Luxemburgo. A sociedade matriz e as filiais como a da Coruña deben pagar un 3% do seu volume de facturación en concepto de licenza de uso a sociedade registrada en Holanda que despois a remite a Luxemburgo. Así contan millóns de euros que escapan do fisco. Unha exente contía de millóns de euros. A educación democrática implica que se explique a cidadanía galega que se agocha en realidade detrás da política de prezos desta compañía. E o mesmo acontece, vou ir rematando, co grupo Inditex, que conta con dúas filiais en Holanda e outra en Suiza, onde presta servizos de consultoría e factura por dereitos de uso da marca. Pois ben, con esta estrategia, un lugar, tres lugares que teñen o 0,14% do total da plantilla xeran o 18% do beneficio do grupo empresarial a través de estrategias de elusión fiscal. Polo tanto, só lembremos, 34 das 35 empresas do IBEX teñen 810 filiais en paraísos fiscais.
no 2013, un 44% máis que no 2012. En eses paraísos hai 144.000 millóns de euros xerados polos esforzos dos traballadores e traballadoras deste país. E aí onde hai que atacar. Nos temos a obriga de estudar desde Galicia e traballar para evitar estas gracias. Estrategias fiscais de ilusión gracias. Fiscal. Gracias, temos que facer todo o posible. Ten vostede a obriga de facer todo o posible para que o traballo dos galegos e das galegas revirta precisamente na redistribución e no afartalamento dos servizos públicos. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Ron.